pediatras o están vendo xa rapaces adolescentes, 13, 14 anos, que están indo a consulta xa, porque, bueno, empeza a haber unha sintomática, evidentemente. E entón hai que actualizar todos os sistemas de detección precoz, de intervención breve, de consello breve, de derivación, algoritmos de derivación, para poder collelo, digamos, a tempo, non haxa un deterioro e poder, ao final, calidade de vida, en menor comorbilidade e tamén aforro no gasto sanitario, por suposto. En a maneira, a prevención, hai estudos que di que en Estados Unidos, cada dólar que se invirte en prevención con temas de adicción en menores supón $5 de aforro a medio plazo. A prevención é eficaz e que aforra todo, sobre todo aforra vidas, pero tamén aforra cartos. Que pasa? Que os políticos teñen que darse conta de que non poden traballar de inmediatez. Entón, teñen resultados boísimos, pero primeiro necesitan un recorrido de construción dun equipo estable, consolidado, que vayan coñecendo o territorio para empezar a facer e ver resultados. Claro, teñen presa. Logo se queixan de que os nenos agora son casi todos hiperactivos, pero eles tamén o somos nós como sociedade, non? Queremos resultados xa, inmediatos. E iso non pode ser.